xa está facendo a súa ofrenda Gaspar o Neno Xesús. Fogo fatuo e os reis magos que fixeron esa ofrenda a Xosé, María e o Neno, que ahora sí creo que xa se dirixen a saudar a corporación do Concello. Así que veñen cara a cá os reis magos, dirección o Concello, e xa prontiño vades poder visitar. Así son recibidos os Reis Magos pola corporación local e amenizado por Vai de Roda, Banda de Gaitas Busaina e a Charanga Vai de Roda. Señores, por Deus que ven de nacer, o Fillo de Deus despachen, señores, é preciso andar. Mans arriba, saudando Reis Consciente. Esas mans arriba que os están saudando.
agora deixámosvos unhas palabras do señor alcalde de Rianxo. Bueno, nenos e nenas de Rianxo, queríamos que levantaran a man os que se portaron ben este ano e que van recibir moitos regalos. A ver esas mans. Bueno, a maioría, xa vexo que a maioría vai recibir, case que todos. Bueno, moitas grazas a todos. Ilusión volver. Para chegar aquí, desde Oriente, viñemos por terra, aire, e finalmente entramos na ría de Arousa en barco. Foi unha longa viaxe e moi dura, pois carrexamos moitos regalos que repartiremos entre as crianzas. As súas majestades en nada, un minutiño comezamos a subir en orde para saudar os reis. Y adiante comenzamos. Participantes e todos os partícipes como público, e tamén un agradecemento moi especial aos Reis Magos.